¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Via Moderación es la palabra de las últimas horas. La ha utilizado Alberto Núñez Feijo para pedirle a los socialistas moderados que voten al Partido Popular y la ha utilizado también Juan Carlos Monedero para advertirle a Podemos que los matices ideológicos pueden acabar siendo su tumba. Así trataba de pescar ayer Feijo en el caladero del Partido Socialista y así le contestaban hoy el líder del PSDG y el del Bloque Nacionalista Galego, Xavier Vence, para quien el Partido Popular es de todo menos moderado. Cruz, estou convencido que os votantes moderados en Galicia, os votantes do Partido Popular de Galicia, os votantes moderados do Partido Socialista Obrero Español, pois agora teñen máis información. É esperpéntico, non? Que o presidente do Partido Popular, coñecía eu, ten bastante con reter a vía de agua que ten eh, no seu propio partido para canto máis preocuparse por os demás. Eu o maior radicalismo que coñezo neste país é o radicalismo do Partido Popular. Laura Fernández Prieto, muy buenas noches. Buenas noches. Roberto Blanco Valdés, muy buenas noches. Buenas noches. Jorge González Gurri Arán muy buenas noches. buenas noches. José Manuel Pérez Bouza, muy buenas, buenas noches. noches. Marina Cabegato, muy buenas noches. Buenas noches. Moderación, eh, hablaba también Monedero para advertir sobre ella. Sí, lo escuchamos de esta mañana en una entrevista de Juan Carlos Monedero. En esa entrevista él decía que la moderación podría desarmar a Podemos, así que tocó reacción por parte del partido. Quien hablaba hoy era Carolina Vescanza, quien decía que en Podemos de moderación... Nada. Creo que Juan Carlos Monedero es una persona muy valiosa y muy querida en Podemos y que necesitamos voces críticas como la suya. Estamos aquí para defender los derechos de la ciudadanía que no nos roben. Creo que eso tiene poco que ver o mucho que ver con la moderación. No sé si eso es moderado. Creo que eso es lo que la inmensa mayoría de la ciudadanía queremos para nuestro país. También ha hablado sobre el tema hoy Pablo Iglesias, quien en una charla virtual que tenía a través de Facebook decía esto, decía que si sí. le preguntamos por moderación, lo mejor es preguntarle primero a Esperanza Aguirre, pero que cree que sigue en la misma línea, eso sí, adaptando su programa a la realidad. Roberto, ¿la moderación va a ser clave en la campaña electoral o no? Sí, no, yo creo que la moderación es clave siempre, en, en, no sé si en la campaña, la campaña electoral, esto luego cada campaña va como va. Pero la moderación es fundamental eh, en el, la captación del voto, porque todas las encuestas demuestran, las encuestas donde se le pide a los electores que se autobiquen, no, esto es fácil de... para que nuestros, nuestros que no lo sepan es fácil de explicar. Uno a diez, uno extrema derecha, diez extrema izquierda, se le pide a los espectadores... eh entrevistados que se autoubiquen y la inmensa mayor parte del electorado español se ubica en posiciones de eh que están en el centro, es decir, los eh electores que se ubican en la sí. parte eh extrema de la derecha y en la parte extrema de la izquierda son muchísimos menos que los que se ubican en las partes centrales, por tanto, ahí es donde se produce la el auténtico eh la auténtica competición electoral, ¿no? Eh, Lourdes, estas coordenadas eh, clásicas, digamos, siguen valendo nesta convocatoria electoral? Eh, yo creo que las dos personas que falan hoje de moderación, que son o presidente da de Moderado dan a clave do que se de que están falando de cosas moi distintas, mm. efectivamente, non? Eu creo que a moderación é un valor e no sistema político español é un valor e moita xente vai votar en moderado. O problema é que eu creo que eh, quen vai votar en moderado? Por que responden airadamente o Partido Socialista e o Bloque? Porque xustamente eh, o Partido Popular, que efectivamente non é que sea un partido moderado, que tenga as cousas moi claras, quere atraer votantes. Pero estamos en tempos, non nos olvidemos, de cambio generacional, de cambio político, de corrupción, y de cambio de estructuras partidarias, y eso no se va a frenar con la palabra moderación, o que pueden correrse votos, eso sí. Jorge, ¿tú observas esa, esa modificación, esa, ese cambio en las estructuras que apunta Lourenzo? Muy brevemente, por favor, casi titular. No, a mí me parece que eh, eh, la moderación yo la asocio más a, a rigor y seriedad, y en ese sentido tiene toda la razón Monedero, ¿no? porque eh, podemos mm, es todo menos rigor y seriedad, empezando por él, evidentemente. Entonces, yo sí que comparto que eh el rigor e la seriedad, sobre todo para eh el núcleo forte de votantes, llama máis a atención e mm. e atrae máis. Pérez Bouza. Non, eu non estou en absoluto de acordo eh, de feito eh, nos eh, modestamente, de, modestamente dende compromiso que estamos apelando estes días non é aos votantes eh, moderados estamos votando eh, apelando aos votantes indecisos pero que eh, nos percibimos que non están indecisos precisamente por unha cuestión de moderación ou non, senón porque están fartos, están hastiados, están cabreados das bellas políticas, da corrupción de todo isto que temos que vivir nos últimos anos e que eh, pode facer que moitos deses cidadans non acudan a votar, por lo tanto a mí me parece moito máis eh, importante eh, ese grupo de, de votantes recuperalos, que participen no sistema e eh, que non queden na, na casa polo ben da democracia, non xa polo ben eh, partidista, porque eu non creo que haxa votantes eh, moderados ou votantes eh, radicais o que hai neste momento é un gran número de votantes indecisos por fartos Bueno, vamos a hablar lógicamente de lo que está pasando en esta campaña electoral, particular con nuevos actores que están emergiendo de ese tracking de sondaxe de lo último que está reflejando a encuesta que se realiza aquí en el Instituto de la Voz de Galicia María nos va a adelantar otros titulares adelante. Fernanda, la cita electoral del día hoy tenía lugar en Santiago de Compostela. Ya sabéis que la capital de Galicia está en fiestas y ningún partido político ha querido perderse ni las fiestas ni la foto tomándose el pulpo. Así que el resultado fue, fue este: el que vamos a ver. Por un lado teníamos a Feijó paseándose con Agustín oh, Hernández y por otro no, lado, solo a pocos metros teníamos a Vestero comprando la misma lotería que antes había comprado Núñez Feijó. Y si te cruzas con un adversario, pues tienes que saludar y Así lo hizo Besteiro con Martina Noriega y también convence todos tomando el pulpo en la misma carta. Y ha vuelto a pasar. A Rita Barbera le tocaba hoy visita al mercado en plena campaña electoral y lo que se encontró fue con insultos, gritos y abucheos y hasta con empleados que no quisieron saludarla justo en el mismo día en el que tuvo que despedir a una asesora por un nuevo escándalo de corrupción. Esto era lo que le pasaba hoy a Rita Barbera. Sí. ¿Puede hacer el favor de dejarle pasar lo que se ve? Bueno, no, tengo es no gente. Y se acumulan las malas noticias para Adolfo Domínguez. Ya sabéis, se ha confirmado el segundo ERE de la empresa. Se despedirán a 144 empleados de su sede en Ourense. Son malas noticias para Galicia, pero también para la industria textil, porque seguro que muchos de nuestros espectadores se acuerdan del boom de esta empresa de origen gallega. Su fama internacional llegó a ella a través de una invitación, la invitación del productor ejecutivo de corrupción en Las Vegas, ficha a Adolfo Domínguez para vestir a sus protagonistas ya no quería detectives con gabardina y sombrero, sino con chaquetas de lino y camisetas. Y de corrupción en Miami, seguimos hablando de política, porque a continuación no hablando de, a continuación ya no en Miami, sino en Santiago de Compostela, vamos a entrevistar a Agustín Hernández, el actual alcalde y candidato a la reelección en Compostela. Seguimos porque, como decíamos, la cita electoral ha sido allí hoy. De Hernández, buenas noches. Buenas noites. Muy boa noite. Bueno, que pasaba hoxe en Compostela? Estaba estaban todos os políticos ali concentrados. Bueno, o día das tensiones, eh, a festa propia de Santiago e eh, o día para ir a comer o pulpo a Alameda e eh, lógicamente o presidente da Xunta, eh, parece que o resto dos líderes a nivel autonómico decidiron pois facer o mesmo eh, Tivo ocasión de saudar os seus adversarios políticos? Pois a verdade é que non tiven ocasión porque certamente nos, nos non coincidimos con eles. Mm, eh, bueno, falábamos de moderación antes de de empezar ne, no no arranque do programa. Eu non sei se vostede pensa eh, que eh bueno, pois pues, eh a a batalla electoral, digamos, se vai librar na moderación ou se as coordenadas políticas nestas eleccións mudaron. Bueno, eu penso que as verbas do presidente ian na liña de que é certo que nestes momentos especialmente, por exemplo, en cidades como en Santiago, únicamente hai dúas opcións e probablemente moitos votantes que están, digamos, no ámbito da que poderíamos chamar socialdemocracia, pois se si acaban votando a un partido socialista que sinceramente tirou a cuchara ao respecto do resultado electoral en Santiago, pois probablemente teñen que saber que acabará pois gobernando un desgoberno que terá como cabeza unha persoa que non deixa de ser a cara B do señor Beiras. Por tanto, creo que iso é para preocupar a esas persoas que podemos coincidir que estamos no centro, no centro político. Agarda que o van votar eh, ex-votantes do Partido Socialista? Por que non? E por si sí, pregunto? Bueno, pois é o mesmo, por exemplo, que teño moitas similitudes con Feijó, probablemente teña unha diferenza. Eh, Feijó dixo alguna vez que votou unha vez o Partido Socialista. É unha verdade que votei dúas veces o Partido Carai, Socialista. sabemos cal foi a vez de Feijó, cales foron as súas? Pois pues, a segunda e a terceira de Felipe González. Non a primeira. A primeira non votou o Partido Socialista. No. Bueno, pois pues está ben. Esta, esta nova non atiñamos. E agora non vou votar o Partido Socialista, obviamente. <laughs> bueno, sería toda unha noticia que me dixera que vai votar o Partido Socialista. Bueno, decíamos que de momento hai sondaxes. Eh, podeme decir que a auténtica eh, enquisa vai ser o domingo 24, isto xa o sabemos. Eh, pero o certo que tanto sondaxe a enquisa desta casa como o CIS eh, arrebatan a maioría absoluta o Partido Popular o vindeiro día 24 de maio. Por que? que os sondeos están indicando isto, que o PP perdería esa maioría absoluta que conseguiu hai 4 anos. Hombre, obviamente temos que lembrar que en Santiago únicamente o Partido Popular tivo unha vez maioría absoluta, foi no ano 2011, no momento mellor da nosa marca política, agora é obvio que neste mandato municipal tivemos moitísimos problemas propios e alleos, e lógicamente eso desgasta calquera forza política e por suposto tamén o Partido Popular, aínda que eu estou tranquilo, creo que pois eh, as enquisas están para ser superadas. Eu a verdade é que pois collendo un símil de, de runner, pois eh, normalmente e isto é absolutamente certo, sempre paso máis xente subindo e me pasa máis xente baixando, polo tanto estou afeito aos grandes retos, este é un gran reto e penso que nós ímos gañar o goberno de Santiago. Estes eh, sondaxes indican que a súa chegada a Compostela foi tardía, foi demasiado tarde? A miña chegada a Compostela foi no momento en que o Partido Popular tivo que tomar unha decisión. Antes é fácil falar, pero non é tan fácil tomar unha decisión do, do calado da que estamos a falar. É, é evidente que a situación superou calquera previsión. É, sete concelleiros tiveron injustamente que deixar as súas actas e foi nese momento cando o presidente da Xunta, a vista do, dos problemas como presidente do Partido Popular, pois eh, me trasladou a necesidade de que dera o paso adiante. Dimos o paso adiante e creo que ninguén dúbida que a situación política da capital de Galicia eh, foi normalizada nestes 10 eh, dez meses. Está tendo problemas, en calque caso, para explicar o acontecido en Compostela nestes últimos catro anos? Bueno, non no estamos tendo problemas en trasladar a nosa, ao noso programa político, porque nos o que temos claro é que agora o que toca é falar eh, de futuro, falar do que pensamos da cidade, falar da nosa experiencia na xestión nestes dez meses. Si, sí, pero hai de... moita xente que sigue recordando. Lóxicamente, nestes días, e a oposición tamén está insistindo no que aconteceu en Compostela nos últimos catro anos. Moita xente lle pregunta por isto e vostede ten que buscar argumentos bueno, eh, eu, do que eu, aconteceu. Lóxicamente, na, na parte dos erros propios, xa pedimos disculpas en a parte dos serros alleos, pois trasladamos a veciñanza que é certo que sete concelleiros foron injustamente inhabilitados e o tempo puxo as cousas no seu xusto punto. Di xustamente, por que non rescatou algún deses concelleiros bueno, para a súa lista? Porque nos tiñamos que falar de futuro, a, foron a, rehabilitados judicialmente, son eh, sete persoas honorables que están a disposición do partido, pero eu considerei que era millor Eh, pois eh, buscar eh, outros perfis. Pero por que? Por que non eran as persoas axeitadas? Porque bueno, si sí, porque... son persoas honorables, di, pero non para formar parte dese proxecto que vostede ten na cabeza. Tiña moitísimas persoas, obviamente tiven que prescindir de moitas outras tamén destas. En uh -huh. algún momento neste tempo que leva como alcalde de Santiago, arrepentiuse de ter lle dito que si sí, o presidente do seu partido? Non, aparte que xa é eh, coñecido que non tiven que decir ni que si sí, ni que non, foi unha cuestión de responsabilidade. <laughs> foi que si. <sí. risa> foi que si. Sí. Non, a verdade é que experiencia inesquecible, eh una pois pues, unha experiencia persoal, pois pues, gratificante, sinceramente, dura, durísima, eh moi esixente, pero absolutamente pois pues, apasionante. Que foi o máis sorprendente do que yo ten acontecido nestes meses o frente do concello? Pois o máis sorprendente foi atoparme cun concello que sinceramente creo que durante moitos anos ninguén mirou pola súa organización. É un concello que é o concello da capital de Galicia pero que adolece de moitas deficiencias na súa organización. Eso non afecta únicamente o que é o a propio funcionariado, o funcionamento interno do Concello, sino que afecta o funcionamento cara á cidade. Creo que é o gran reto que ten Santiago, facer un Concello millor para mellor eh, servizo dos nosos vecinos. Eh, o sea que permítame que lle pregunte, que foi o que fixeron os seus dous antecesores do Partido Popular nese bueno, tempo? Eh, a a a, a maioría dos problemas que ten o Concello de Santiago non son froito destes 4 anos. Creo que é froito de que despois dun alcalde certamente brillante que foi Xerardo Estevez, creo que o Concello e a Xestión Municipal languideceu ano tras ano. Estevez para vostede o mellor alcalde da democracia de Compostela. O mellor alcalde da democracia de Compostela probablemente sexa Manuel Fraga y que apostou pola capitalidade e que foi quen de dotar a Santiago de, de moitísimas infraestructuras e tamén de respectar a figura institucional do alcalde, sendo o alcalde Gerardo Estevez. Gerardo Estevez creo que foi un alcalde que deseñou correctamente un modelo de cidade. Eh, decía antes eh, bueno, que o que pasou, pasou non pasado, preguntaba eu se si está tendo problemas para explicar o que aconteceu antes eh, eh, da súa chegada. Eh, un das mes, unha das mensaxes que está transmitindo, en poñendo eh, poñe encima da mesa o Partido Popular estes días, eh, ten que ver que a necesidade de pactos os que van ter que chegar eh, bueno, pues os grupos eh, que non acaden, se si vostedes non acadan maioría absoluta. Eses acordos eh, que mesmo en Santiago de Compostela poden eh, terse que producir. Eh, pero insisto, hai catro anos o Partido Popular en Santiago acadou maioría absoluta. É complicado tamén para vostede eh, explicar que as maiores absolutas non sempre son garantía de estabilidade? Bueno, non só so que, lóxicamente, non podemos decir que Santiago fora un exemplo de estabilidade despois do que aconteceu, pero non só so que temos claro é que presentamos un proxecto, 350 medidas, un plan para a nosa cidade, estamos dispostos a falar con calquera, non decimos agora, sino que vimos falando do mesmo dende fai moitísimos meses. Creo que é o normal, e, polo tanto, non o so que pretendemos é ser a forza máis votada, sinceramente, gañar e gobernar, e se non acabamos a maioría necesaria, é dicir, a maioría absoluta, lóxicamente, estamos dispostos a falar con calquera. Eh, si se resulta alcalde, non sei se de algún xeito vostede necesita, porque non é alcalde electo, se si necesita o refreno das urnas, o refreno dos cidadáns, se si psicolóxicamente, digamos, é eh, verdad, necesita eso. Eu a verdade é que Si sinte Consig... que é menos alcalde agora do que Consig... pode ser No caso Obviamente, de que podes conseguir Obviamente considero-me alcalde electo Puesto que pechaba a lista de Gerardo Conterroa bueno, Pero a xente non votou Non sabía caso... que estaban votando por Agustín o... Hernández Bueno, participei activamente na campaña electoral pues, Como conselleiro Pero tamén, tamén a nivel do, do Concello participei en bastantes actos electorais de aquela En todo caso, obviamente, para min, despois da experiencia destes 10 meses na alcaldía, será o maior, a maior felicidade da miña vida, probablemente, poder seguir sendo alcalde liderando a, a lista que, que agora teño o privilexio de liderar. Dígame a medida máis importante das que poría en marcha no caso de resultar elegido alcalde. Pois eh, o programa Santiago Suma, o programa que temos xa en información pública, que é unha revolución, sinceramente, Dos, da Atención Social eh, do Concello de Santiago de Compostela pensando nas persoas, pensando nos veciños e eh, pensando precisamente neses veciños que están a pasar peor. Creo que fixemos un eh, importantísimo esforzo en Santiago nestes 10 meses para facer esa revolución puesto que, por exemplo, un dato o respecto de como estaba xestionado o Concello de Santiago dende o ano 2004 ninguén modificou nada en relación coa Atención Social no Concello de Santiago. Medida concreta, alguna cosa concreta para que a xente visibilice de que estamos falando. Pois pues a renta da solidaridade, unha renta que vai permitir a a esas personas que, pues, puntualmente, tienen un problema. e eh, tamén cun programa de inserción activa para que podan retomar a normalidade das súas vidas. Aeroporto de Santiago, quería preguntarlle concretamente por eso, porque outra vez está en campaña electoral, hai uns días eh, víamos eh, bueno, unha certa manifestación programada no aeroporto de Vigo, e escoitábamos o presidente da Xunta, presidente do seu partido, decir que él non concordaba con que os concellos financiaran eh, determinadas liñas. Vostede cree que hai que financiar liñas? Eu estou de acordo en seguir as liñas mestras do informe do traballo que fixo aqueles que saben realmente de temas aeroportuarios que son os técnicos do Ministerio de Fomento. Pero mollese un pouco que vostede bueno, cree que é necesario financiar esas líneas, subvencionar líneas? Os concellos liñas. o que deben é promocionar turísticamente as súas cidades para eh, que pois pues, no caso de Santiago teñamos máis visitantes tanto nacionais como internacionais Nese sentido, é o que facemos dentro do Concello de Santiago é dicir promocionar a nosa cidade naqueles destinos onde temos bos. Eh, uh -huh. Eso é o que facemos, eh, priorizando os bos internacionais que, de acordo con ese estudo de AENA, deben concentrarse uh -huh. maioritariamente no Aeroporto Central de Galicia que é o de Santiago. E esa promoción incluí a posibilidade de subvencionar bos dende o concello. Esa promoción e incluía a colaborar coas empresas para promocionar a túa cidade o sea, Subvencionar, colaborar e subvencionar o sea, que, así Ne sí. sentido non tengo o mesmo criterio que, que o presidente no, do partido popular galego creo que sí porque o presidente do partido popular galego eu, quando estaba na consellería valoramos positivamente e consideramos que o que tiña que facer os concellos é precisamente o que está a facer o concello de Santiago que é seguir esa folla de ruta do ministerio de fomento respecto de como promocionar os diferentes aeroportos e como especializar as tres terminais que temos en Galicia. Uh -huh. Se si non é alcalde, despois do día 24, seguirá no Concello Obviamente, liderando a oposición? Eu, a verdade, que fui un director xeral de Obras Públicas, tive na honra de ser consellero seis anos, baixei literalmente de San Caetano por temas topográficos ao Pazo de Rasoi e non teño máis eh, objetivo nesta vida que traballar pola miña cidade. Gostaríame que algúns candidatos de, de Compostela pois pues, falaran igual, pero é sorprendente que alguén non presenta a mesma disponibilidade de cara á súa cidade. Estás a referindo a alguén? Pois pues isto me referir a un en concreto, que ainda é alcalde de outro concello. Martiño Noriega. Efectivamente. Pero que lle parece eh, bueno, a estrategia de Noriega para concluir as pues, eleccións en Compostela? É sorprendente. Se si, si, eu ou calquera doutro partido fixera iso, probablemente sería entre comillas, dilapidado una plaza pública, pero parece que... O señor alcalde de Teo ten bula ao respecto de certas eh, actitudes. Parece que a xente non está eh, criticando esta estrategia porque, eh, remítome outra vez as enquisas de sondaxe, bueno, pues a, eh, Noriega está ascendendo nesa previsión de voto. Eh, que, que que están atopando? Que quere que están atopando os compostelanos en, en, en Compostela aberta Bueno, probablemente capta voto de persoas que están descontentas coa situación, probablemente capta votos de persoas que antes estaban na ascensión e está drenando fortemente os votos, na miña opinión, do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego que están consintindo esa, esa, esa situación cun pasotismo que creo que, que é curioso. A Alcaldía de Santiago de Compostela, vai ser unha batalla entre Agustín Hernández e Martiño Noriega? Bueno, creo que agora a Alcaldía de Santiago de Compostela é evidente que vai ser unha batalla entre o único goberno que vai ter un programa e eh, un desgoberno probablemente liderado por, por un o señor alcalde de Teo, que, insisto, é a cara B do señor Beiras. Coñece a Sánchez Agustino, o candidato de Ciudadanos? Coñezo e eh, tive en ocasión de falar varias veces con él. Últimamente? Eh, últimamente, verdade, é que topeime con él fai uns días na rúa e eh, falamos. Eh. Pero sabía que era militante do Partido Popular no, sí, atra, facto, ata o mes de Xaneiro. Defeito, coñecía máis a súa muller, que tamén foi diputada sí, no, uh -huh. no Parlamento cando Presidenta eu, de Nova Eracións, Presidenta claro era de no. Nova e diputada no Parlamento Autonómico cando eu era director xeral de, de Obras Públicas. Uh -huh. Estive en ocasión de falar con él eh, en varias ocasións, uh -huh. con él e coa súa muller. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. eh, uh -huh. entende que este cidad ciudadanos agora? Bueno, a verdade é que mm, creo que eh, bueno, el non se atopaba cómodo no Partido Popular, fai dous meses deixou o partido, a verdade é que cando deixou o partido falei con él, posto que tendo en conta que tratábase de un militante significado, parecíame o lóxico, sendo eu o presidente da xunta sextora do partido local, el non me dixo que marchaba a Cidadans, a partir de aí é unha decisión propia deste señor, que respecto, non comparto, pero respecto, lógicamente. Pactaría con él? Habría que preguntarle a él se si pactaría conmigo. Eu xa dixen que eh, co programa en riba da mesa pactaría con calquera que pusera eh, como condición o o interés dos veciños de Santiago de Compostela. Pero entón non desbota ningunha combinación posible no caso de que necesitar alguén? Ninguna. O, o, é certo que o resto de partidos, Agas, eh Ciudadanos, xa manifestou que o seu único objetivo común era pechar as portas ao Partido Popular. Uh -huh. Ten algún contacto ou tivo algún contacto neste tempo con Ángel Currás o seu antecesor no cargo? Pois, pues, eh, anteonte, coincidí con él nunha conferencia na cidade. Algún consello eh, no, que lle no. dera? Non, Ningún consello? Non, deseo me sorte tamén cando falei con él o día da miña presentación como candidato no Auditorio a Banca pregunto mm. bueno, do Pregunto eh, I. Pois, falábamos do aeroporto de Santiago. Cidade da Cultura, eh, xa non é conselleiro, é alcalde de Santiago en estes momentos, aspira a seguir sendo, que hai que facer con isto? Bueno, creo que a Cidade da Cultura vai na liña aceitada, é certo que é un proxecto probablemente mal dimensionado, pero é un proxecto que non podemos renunciar a que poida ser realidade eh, sin probablemente poder avanzar en que prazo é importante soliñar que a cidade da cultura nos derradeiros tres anos leva incrementando o número de visitantes, eh, demostrou a súa capacidade de atracción, por exemplo, no, na, na celebración do WOMEX 2015, nos temos no WOMEX 2014, temos xa pechada a celebración do WOMEX 2016 tamén en Santiago, demostrou a súa capacidade de atracción con eh, pois, eh, diversas eh, celebracións e eh, diversas eh, pois, eh, exposicións que están a acontecer nese, nese espazo, hai moita xente que traballa allá na Cidade da Cultura. Máis de 400 persoas, non soamente do ámbito... Pois pues parece increíble, porque cando se vai por ali, bueno, a que os cabais ven bueno, bueno, a morto. É, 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 é que é importante coñecer, pois, polo miudo, ese, ese ámbito da nosa cidade. É certo que ten problemas, o problema da conexión coa cidade, o problema da integración na cidade. E iso como se vai resolver, no pues, caso eh, de que estén a súa man? Pois pues, eh, penso que esa idea do Bosque de Galicia é unha boa idea para pues, iniciar esa, esa integración, tamén millorar o transporte público, que, o que lle quería trasladar antes é que é certo que hai persoas, puesto que de feito, traballando, 400, non soamente funcionarios, sino tamén co-working, eh, eh, personal de telefónica, hai diversas iniciativas empresariais que están enchendo ese espazo da nosa cidade, e probablemente a través do incremento de de visitantes do incremento de actividade, pois chegará un momento ennde poida en, don, en, en cando poidamos pois eh facer eh eh o remate dese desse espazo, integralo na nosa cidade, completar o acceso da autopista, que tamén é unha cuestión que está pendente e a partir diso pois, eh, que poida ser un uh -huh. punto de referencia da actividade económica e eh, un punto de referencia da actividade social da nosa cidade que, oxe por oxe, sinceramente, non hoxe. Uh -huh. eh, non hai demasiadas cousas pendentes en relación con a cidade da cultura, Dice, que está pendente a conexión con autopista, uh -huh. que está pendente a conexión, a conexión con Santiago, eh, uh -huh. non é unha constatación de que foi un proxecto... Uh -huh. eh, xa dixen que foi un proxecto probablemente mal abordado dende o principio, falei con con persoas que pois, pues, no seu momento dixeron que houbo una, un debate a, sobre o emplazamiento no. de, ese, de ese complejo, pero bueno, eh, como cualquiera de las infraestructuras que podemos a posteriori eh, criticar en relación con su dimensión, la ciudad de la cultura, en una realidad, eh, lógicamente, en eh, mi opinión, tanto alcalde de Santiago de Compostela como responsable de la Junta de Galicia, pues tenían a obliga de rendabilizarla y no. e de eh, darle contido, obviamente. Hai dous anos en Santiago acontece algo terrible, que foi ese accidente en Angrois. Eu non sei se hoxe, xa como, como alcalde, insisto, como aspirante a seguir sendo durante catro anos máis, está satisfeito cas explicacións que se teñen dado sobre o accidente de Angrois e co tratamento e que foron recibindo as víctimas. Bueno, a verdade é que é un tema delicado, probablemente terrible. Eu tiven, por desgraza, pois eh, a circunstancia de chegar a aquel sitio cando estaba humeando ainda a, a locomotora, ainda estaba eh, pois, a, prácticamente o 100% das víctimas dentro do, dos vagóns. É o momento máis terrible da miña vida, e, polo tanto é difícil valorar con anos de, de separación ese momento, eh, a, a, o sufrimento da, das víctimas, pero creo sinceramente que a xestión, en primeiro lugar, da, do operativo das emergencias, foi unha xestión oh. exemplar, eh é certo que nun momento concreto onde tiñamos moita pois eh forzas de orden público, onde pois creo que todo o mundo traballou na mesma liña, eh sinceramente en relación co co tratamento de, de, de das causas eh, da motivación das investigacións creo que a actuación da administración tamén foi eh, aceitada ao uh, que foi ese tipo de accidentes. Sí, pero as vítimas saben que non eh, están conforme conformes co que está acontecendo e eh, non saben moi ben por que se está negando esa comisión de investigación no Parlamento Galego. vostede cree que non debe ser investigado dende bueno, aquí, desde estas instancias? Bueno, penso que existen eh en, el, Comisiones, existen ámbitos donde ese accidente está a ser investigado, eh, justamente allí donde residen las competencias correspondientes a tráfico ferroviario, a seguridad ferroviaria. Por lo tanto, no tengo ninguna duda que eh, de ser necesario aplicar alguna eh, conclusión o respecto de, de alguna circunstancia que fallara y eh, que pues ocasionara eh, o, o agravara ese accidente. Estoy seguro que de esas comisiones. Eh, pois, obterase o resultado aceitado pero non temos que esquecer que terriblemente, pero a realidade era que eh, o tren pois, circulaba a unha velocidade sustancialmente superior ao límite que tiña nese punto concreto Si, sí, bueno, tampouco hai que esquecer que hai moitos peritos que dicen que, hai, que había máis problemas ademais da velocidade, que, que, que en calquer caso non se pode confiar todo a que bueno, haxa un fallo humano en un tren destas características O que si está claro é que si alguén non cumpriu coa normativa, se si alguén non aprobou algo que non tiña que estar aprobado, lóxicamente, eso deberá ser depurado, faltaría máis. Mm. Bueno, hai uns días a Xunta de Galicia aprobaba, tomaba unha decisión cuestionada polos seus adversarios políticos, falo dos adversarios políticos do Partido Popular, que foi a devolución eh, dunha parte da paga extra que se retirou os funcionarios. Tendo en conta a cantidade de funcionarios que hai en Compostela e que van votar o vindeiro 24, a decisión de Feijó cree que o beneficia electoralmente? Penso que a decisión de Feijóo obedece a a a que despois dunha dun esforzo que tivemos que hacer todos os cidadáns, por certo, os funcionarios mantendo sustancialmente o seu emprego, moita xente perdeu o emprego durante esta crise. Si, sí, pero digo a data concreta no que se toma esa decisión en plena campaña electoral, digamos. Penso que vai ter un efecto neutral. Neutral, non Neutral. vai afectar, pensa. Penso non vai haber non. ningún funcionario que vote o Partido por, Popular por, por esta decisión. Penso que non. Falando de, do Partido Popular, hai... Moitos compañeros, chamativamente moitos compañeros seus de outras localidades que decidiron agachar as siglas do Partido Popular. Eu non sei se, se ten alguna teoría de por que hai moitos candidatos que nestes momentos prefiren que a xente non os identifique co PP. Bueno, sustancialmente porque as eleccións municipais son eleccións a persoa. Claro, Eso bueno, es si nos se facemos este exercicio hai eh, 4 anos, hai 8 anos, seguro que non era así. Hai xente que prefiere agachar que do partido Penso popular. Penso que hai xente que o que prefiere demostrar é eh, sinalar quién é a persoa que vai ostentar a alcaldía agora o que votamos eu teño a experiencia de 10 meses, pero é evidente que a, a percepción do cidadano respecto eh, do alcalde é absolutamente diferente a de calquera político. Critica, critica, por exemplo, pois eh, eh pois eh calquera tipo de de actuación sectaria ou ou pois, de de xestión que se poida facer dende a política, pois dende pois, facer un favor ou un punto de luz ou colocar algo ou colocar alguén, eh esa persoa que está criticando esa maneira de facer política, eh no momento seguinte a mesma persoa fala co alcalde, alcalde, pode vostede conseguir pois que a miña filla entre en ese obradoiro. Pode vostede... Pero póner... moitas peticións neste sentido nestes dez meses? De, de todo tipo. O sea, moita xente chegou o alcalde para pedirlle traballo, para no, que pedir que, mo, o, colo, que o colocaran mo, alguén? Moita xente non, pero, eh, pero sí, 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 obviamente, claro que sí. Eh, para colocar un punto de luz, para colocar un un contedor da do lixo. É que dixo vostede. Pois pues, home, que analizaría onde estaba o punto e se si era necesario o contedor de lixo e que miraríamos se si, si é posible poñer ese contedor. De eh, lixo. O sea, que ten claro que eh, o día 24 a xente vai votar ou non Agustín Hernández, non Agustín Hernández do Partido Popular. Digo, no. vostede sinte que arrastra cousas que non lle corresponden e que teñen que ver eh non só so co Partido Popular eh de de perdón, de Santiago o que aconteceu no concello nos últimos anos, sino con cousas que teñen que ver co Partido Popular español con casos de corrupción como que acontece en Valencia, con Bárcenas, etcétera, etcétera, etcétera. A a a a xente lógicamente penso que o día 24 vai votar a candidatura de Agustín Hernández. Obviamente, Agustín Hernández é un eh, militante importante eh, vicesecretario do partido a nivel de Galicia, por lo tanto vai votar Agustín Hernández do Partido Popular. É evidente que eso lógicamente arrastra todo o demás, o que tamén creo que temos que pensar que non se pode generalizar nin nos partidos nin nada na vida eh no Partido Popular temos de todo en en outros partidos en todos hai de todo o que é importante pero isto alivia algo quero dicir ter a sensación de que en todos os partidos hai de todo no, alivia no, algo no, a responsabilidade que, de que poda ter o Partido o, o que, Popular no eu traballo para que o Partido Popular eh pois esa un partido referente e un partido que poida ser eh pois o espello para a sociedade Bueno, vamos a empezar a abrir a mesa, eh voy vou empezar por Lourenzo, eh uh -huh. con vecino eh de Agustín Hernández. Eh, bueno, fac un comentario e unha pregunta, ¿no? O comentario é que enlazando coa cuestión da moderación, eu creo que después da la intervención parece evidente que o o que busca o Partido Popular e perfectamente normal e en nesa apelación á moderación eh por un lado anular a Ciudadanos, e por lo outro eh ir ao caladoiro de votos do PSOE en Santiago bueno, eu creo que os guiños son evidentes, ¿no? Eu creo que o que busca, eh, digamos, eh, o voto sensato que está fuxindo nos inquéritos e que fuxindo nos inquéritos eh, do Partido Popular en Santiago por razóns que son coñecidas, ¿no? E que, en fin, eu creo que tamén creo que hai que falar máis do futuro, pero falando do pasado, os sete concelleros dimitidos non dimitiron porque o mandaron xuiz en, en primeira instancia, sino porque decidiu o partido, igual que dimitiu o presidente de Valencia, non porque decidiu o xuez. Eh, a unha había unha apelación que logo se fixo e deu outro resultado, pero a decisión foi política, non foi, non foi judicial. Non? Entre outras cousas, porque non se pode anular por un xuez unha elección, se pode anular o futuro, presentarse outra vez, pero non unha elección. A pregunta que quería facer, e vai un pouco na liña do que xa falamos eh, en Santiago, cando tivemos a oportunidade de estar no teatro principal, eh, ten que ver eh, con... eu é o que eu preguntaría a calquera candidato, non? Eh, como ve vostede ao Santiago dentro de 20 anos? Non o punto de luz, donde está o contenedor do lixo, sino ao Santiago dentro de 20 anos. Como vería a cidade de Santiago? E digo isto en relación con un debate que está planteado, eh, que a mí me echaba un pouco a atención, porque quem falou de fusionar concellos en Galicia foi o Partido Popular. E hoxe en Santiago todo, hai unha parte dos candidatos que están falando de fusionar concellos e outros que están falando Eu creo que vostede tamén ides, me parece, io o oh, oh, candidato de Compromiso por Galicia de liderar, ¿no? de que Santiago lidere, eh, lidere unha gran área, ¿no? En relación con eso, eh, con eso e co demais, é dicir, eh, co papel da capital no territorio, eh, máis aladas posibles fusións ou se si está de acordo coas fusións, non? A dónde chegaría eso e a dónde chegaría o, o papel de Santiago como como líder en todos os sentidos. ¿no? Non quero entrar, quiero falar do aeroporto, do emprego, de universidade, es decir, en fin, Como ve dentro de 20 anos? Pues, que tipo de cidade? Pois pues unha cidade millor estructurada, rematada agora Santiago non solamente por lo que falábamos da cidade da cultura, sino o tecido urbanístico de Santiago é un tecido sin rematar como consecuencia da crise tiña unha previsión que quedou morta e que, por lo tanto é necesario compactar a cidade non necesariamente incrementar eh, o ámbito territorial a través de fusións, sino simplemente liderando esa área, eh, coordinando, eh, eh, pois, eh, sendo máis eficiente e máis eficaz na xestión dos servizos de xeito mancomunado co resto dos concellos, e, eh, polo tanto, unha cidade que crea que pode ser o punto de equilibrio entre o norte e o sur de Galicia. Eso sería o Santiago de, de dentro de, de 20 anos eh, para Agustín Hernández. Roberto. Sí. Eh, eh, vamos a ver, eu estive na semana pasada en, en Milán eh, por razóns de traballo e había ali xente de distinta procedencia había xente alemana, eh, unha muller eh, estuvo, que vive en Alemania porque é irlandesa e cando che preguntan de onde ves e dices que ves de Santiago de Compostela automáticamente todos dicen o mismo, ah, Santiago de Compostela, el camino de Santiago Es decir que, eh, parece, eu creo que é indiscutible, que eh, o camiño como alternativa cultural está consolidada, eh, moi consolidada, decir que hai unha cantidad imensa de xente fora de, de España e eh, en España que coñece a, a, o interés do camiño. No? e, eh, por tanto, mm, diríamos, a dimensión turística en sentido amplio de Santiago, que cumpre a dimensión religiosa, a dimensión cultural, etc. Eu creo que Santiago ten unha segunda vocación, e esta é a, a pregunta que te quero facer, Santiago é unha cidade universitaria, non? Básicamente, Santiago foi eh, ao longo do tempo unha cidade universitaria, foi a única sede da Universidade de Galicia hasta o momento no que se decideu eh, eh, isto, romper coa monopolio da Universidade de Santiago e crear outras dúas universidades. E a sensación que eu teño, alcalde, e por aí dous exemplos, é que eh, a cidade vive en grande medida, as autoridades públicas da cidade viven en grande medida a espaldas dunha realidade impresionante que é a realidade da universidade. Cando un visita cidades, diríamos que teñen unha vocación similar, non? fora de España, quer dizer, non me refiro xa a, a esto, Oxford, Cambridge, eh, Harvard, eh, cidades deste estilo, que son Cambridge e Massachusetts, é unha que vive basicamente da universidade, non? Eh, Oxford, eh, Cambridge, eh, as grandes cidades universitarias americanas, non? Eh, ou eh, incluso europeas. Eh, a sensación que un ten, eu levo traballando na universidade de casi 30 anos, é a de que a cidade vive de cara, perdón, de espaldas, de costas a... a, a A, a universidade. A, a universidade. Okay. E lle poño dous exemplos. Un que xa yo preguntei na entrevista que tuvemos a ocasión de facerlle na cidade de Santiago, no Teatro Principal de Santiago, que é eh, o tema do, do parking eh, no, no campus universitario. Algo verdaderamente delirante. Non? Un campus universitario hermoso, precioso, verdaderamente impresionante, como é o campus sur da Universidade de Santiago, convertido nun, camp, nun parking. É dicir, eu creo que habría que chamalle non un campus sur, senón un parking sur, porque aquilo é un parking universitario, algo insólito en calqueira cidade universitaria europea. Non? E unha segunda eh, eh, cuestión, que, un segundo exemplo desto que lle quero decir, é curioso non que se fixeron fixara unha inversión eh, absolutamente inútil como foi a cidade da cultura, eh, O gran problema é buscar que facer na cidade da cultura. Este é o gran problema das autoridades públicas dende hai unha temporada longo. Que facemos ali? Como enchemos aquilo de contido, pois pues non se ve nada. Como non se ve nada, que... E, sin embargo, en Santiago non hai máis bibliotecas universitarias que as da universidade. Non? Hai unha, unha biblioteca da cidade e unha biblioteca pequena. E eu, que falo moito cos estudiantes, porque é a miña profesión, dende hai moitos anos, como digo, eh, bueno, pois hai un déficit de infraestructuras de todo tipo de infraestructuras deportivas, eh unha cidade onde hai miles de estudiantes universitarios non ten as infraestructuras deportivas que teña que ter, non ten as infraestructuras culturais, non ten bibliotecas, ten as bibliotecas da universidade, pero que non chegan, os os alumnos teñen que estar facendo cola para poder entrar, eh e coller sitio, para... eh, realmente non cre que unha das prioridades dun alcalde na cidade de Santiago tiña que ser esto, en respostar a eh, esta eh, dimensión universitaria da cidade que é unha dimensión fundamental, porque a cidade vive en grande medida a universidade. Pois pues, efectivamente, probablemente a perda de alumnos dramática que tivo a nosa universidade Trouxo pois pues, que a cidadanía, os veciños perderán o orgullo que tiñan o respecto a nosa universidade É un tema estructural, por, puesto que non somente a, a nivel dos responsables Sino que tamén a nivel funcionarial, a nivel da estructura do propio Concello a, O sentimento pois, de, do persoal do Concello é, de, digamos, de reseitamento a calquera iniciativa que afecte a universidade como pensando que eso non afecta ao Concello. Nos apostamos por facer unha alianza estratégica coa universidade. Durante estes dez meses tentei e creo que fun capaz de ter pois, unha relación fluida co reitor e creo que eso é imprescindible para a cidade, facer unha alianza estratégica non soamente no aspecto das infraestructuras, do que é o mantemento do campus, e, e millorable 100% ese ese campus sur, temos que facer un campus sur que sexa un orgullo. O campus é é un é un basurero, eu chamei algunha vez a Vox de Galicia para dicir por exemplo que o estanque central do campus está cheio, estaba cheo de basura. E e, e non soamente o respecto deso, de sino o respecto da innovación, do traballo que se fai na universidade, que é un orgullo e que probablemente tamén é certo que a universidade non vende cara ao exterior e por suposto tamén colaborar co reitor nunha nun momento delicado que estamos a vivir nestes momentos que é a negociación coa xunta do novo marco financeiro para as universidades que eh, pois, é un momento máis eh, estratégico cara aos vindeiros anos. Eh, Preguntáballe Lourenzo pola capital de Galicia, preguntaballe eh, Roberto pola Universidade uh -huh. de, de Santiago, eh, eu non sei se lle falta un pouco de poesía a Santiago nestes momentos. <laughs> poesía? Bueno, fal falta... Santiago penso que lle falta ilusión de creerse a cidade centro de Galicia sin digamos enfrentarnos con ninguém. Pero falando casi de soños. Eh me interesa esta parte dos sentimentos porque moitas veces as cidades constrúense a base delo sí. de, de, de intangibles que teñen que ver eh cos afectos máis que que eh, as realidades, ¿no? Eh insisto, como lle vai dar poesía a Santiago pues, de Compostela? Poesía a través eh, de esa é eh, posibilidade de liderar esa ampla zona do noso territorio que ten como punto de referencia hoxe en día Santiago, é dicir, eh aos veciños de Teo, os veciños de Ames, incluso os veciños do Barbanza, pois fan vida en Santiago, os de Deza, os de Tabirós. Os da Estrada. Os da Estrada, efectivamente. Eh? Da Estrada. As infraestructuras mudaron Galicia. Probablemente as infraestructuras van rachar co, co localismo de Galicia e refirome especialmente sí. ao iso atlántico. Claro. O iso atlántico de alta velocidade vai mudar radicalmente a situación de Galicia. Oxe, é posible vivir e eh, eh, traballar en vivir en Coruña, traballar en Santiago e ao revés, ou Ourense, vivir en, o, eh, en o vivir eh, eh, en, Ourense e sí, traballar eh, en Santiago. O no, problema entre Ourense <laughs> e <de> Santiago, ahora, <laughs> <laughs> o, <30, risas> 38 minutos, o problema sí. entre Ourense e Santiago é que por desgraza para esa tremenda infraestructura en Ourense cento e poucos mil habitantes en Santiago 95.000 eh eh e eh, se parla no Atlántico estamos o sea, bastantes déxame, más, tentos de ah, miles de fa, personas falta que la parte no, de... solo a ver só retrucar sí. unha en realidad, eh antes cando lle preguntaba Fernanda eh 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 quen era o mellor alcalde de Santiago eu estou convencido que usted sabe perfectamente que o mellor alcalde de Santiago na democracia foi Gerardo Estevez bueno eh como é un político ten que responder esta cosa de que foi Fraga así en fin, que é que éramos político como é un político do PP como é un político, <laughs> más que eso, eso quero decir isto que eh, ten que decir que foi Fraga é certo que eh, Gerardo Estevez mantuvo unha relación moi fluída co presidente de a Xunta eh, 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 é absolutamente eh, certo que, que, que Santiago isto a... eh, eh apostou pues, Santiago, pero eh, vostede non cree que Santiago eh, que Gerardo foi capaz justamente de isto que comentaba Fernández de darlle, diríamos de encher de contido cultural, de darlle esa especie de hálito eh de, de que alma, a, de, de alma, alma de, de que a cidade tiña un unha aspiración de eh, ser algo máis que eh, eh un contenedor de habitantes, que tiña eh, non somente alma, vida cultural, sino tamén unha autoestima eh importantísima que o que eu suliñaba que foi perdendo Santiago ao longo dos sucesivos gobernos ata chegar a ao xen día. Jorge, moitas cousas, pero íamos pouco a pouco. Primeiro, <laughs> primeiro, primeiro dicirlle que a min o que me parece, e eh, seguindo co, co que se dicía antes, me parece que a universidade, cando Santiago non tiña a capitalidade, era o peso forte de Santiago xunto ca catedral e xunto co camiño de Compostela, etc. Eu penso que Santiago ainda non asumiu a capitalidade o sea, que eso foi foi unha cousa artificial e entón, primeira cuestión como non se fai desde Santiago unha proyección cara a Galicia de integración de Santiago en Galicia no senso, por exemplo, turístico. Porque hai, Santiago ten unha atracción enorme, pero as Rías Baixas ten unha atracción enorme, etc. Como non hai un plan turístico ou un plan de proyección de Santiago en, eh, no sur, no norte, etc. etc. Primeira cuestión. E a segunda vai polo tema que se tratou Fernanda e me parece que os dous son tributores anteriores. O tema da cidade da cultura. É unha cidade de cultura xa vin algúnas exposicións importantes e moi boas. Eh? Pero é xa unha cousa mínima eh? dentro da cidade de cultura. Tamén vin moita xente traballando eh? da xunta ou para xunta. O cal me fai pensar na posibilidade de, de trasladar a xunta a cidade de cultura. Eh? Porque é, é caro para artellar aquelo, pero pensaría entre que a cidade de, eh, de cultura e a terminal anterior do aeroporto de Santiago ¿no? podían se dedicar para a xunta e deixar todo o que ten ocupado na, no centro urbano para outros menesteres. Pero é unha reflexión. A pregunta é como se podría facer de verdade unha estrategia para que Santiago tibera un aeroporto internacional de Galicia? xa está o Porto, dixo outro día o alcalde de Porto. aeroporto internacional de Galicia quero dicir, o Porto ten unha estrategia de internacionalización e moi importante no, Jorge, outro día o alcalde de Porto dixo aquí diante do alcalde sí, da Coruña sí, sí, que o principal aeroporto sí, sí, de Galicia era o sí, Porto sí, sí. Claro. que conste que que, sí, que conste que son da opinión de que tanto Veinador eh, como eh, Albedro son aeroportos para especializarse son aeroportos para adicarse máis ao tema empresarial eh, o tema de transporte mm. miúdo, eh, o tema de mm, pasaseiros e interiores. E eu penso que había que concentrar o esforzo para que un que quere ir a Berlín, a, a Bruselas, etc., pode ir directamente e non ir pro Madrid. Eh, a porque... primeira pregunta, a ver, eh, Agustín Hernández, iso que plantexaba Jorge, que é moi interesante, que como que non acaba de xercer de capital de Galicia, Santiago, mesmo co resto das cidades... O gañar, no? gañar, claro. Galicia. Pois, pues, eh, efectivamente, a través dese de liderado desa de esa ampla zona central, penso que é o camiño para que Santiago crea eh, Que Pero en estes capital. momentos ten ese liderado, Santiago, porque mm. teño a impresión de que, eh, que Por lo polo menos que a cidade de Vigo non acepta ese liderado Vigo. Ben, tampouco Coruña. Eh, tampouco Coruña, claro, efectivamente. Se si algo une a Coruña e Vigo, precisamente, eh, moitas veces, mirar sí, desguello a, a Santiago. No, claro hay un elemento de afecto, Elemento de afecto hacia Santiago, e o temos comentado moitas veces, que o feito de que por Santiago pasou unha gran parte da xente que ten hoxe unha determinada edade porque estudiou na Universidade de Santiago. Decir, que era pero de pero falta de ser ser de capital. Falta orgullo, pertenza a Santiago de Compostela, orgullo a ser a capital, non en fronte a Coruña ou frente a Vigo, bueno, Gañar, gañar Coruña e gañar Vigo. Pero non contra ele, sino nya perfecto sí, sí. perfectamente sí, sí. o que estamos a facer por exemplo aplicando falaba vostede do tema do do turismo nos tiñamos un plan estratégico do turismo que pois cumprirse razonablemente que rematan este ano 2015, estamos traballando xa na redacción do novo plan estratégico de turismo que precisamente o que pretende é incrementar a zona de influencia do turismo, que Santiago non sexa o punto final dun determinado percurrido que xa o é o camiño de Santiago, sino que sexa o punto de partida para espallar os visitantes por toda a nosa comunidade autónoma. De feito, nos neste ano temos eh, 18 destinos internacionais do aeroporto de Lavaco, O ano 2010 tiñamos seis destinos internacionais Por lo tanto multiplicamos por tres Estamos camiño dos 500.000 eh, pasaseiros internacionais E por lo tanto creo que o aeroporto de Santiago está a consolidarse Como o verdadeiro aeroporto internacional eh, da nosa comunidade autónoma Compatibilizando os destinos nacionais, no de Peinador e no de Albedro E por lo tanto complementando ese sistema aeroportuario Que obviamente, despois de 20 anos, pois pues, é moi fácil pois cuestionar ese, ese esquema, pero é que o esquema está feito e creo que a obriga de todos é tentar rentabilizar o máximo posible. Xosa Manuel. Bueno, eu eh, vou seguir insistindo no tema dos aeroportos, porque me gustaría saber, se usted es, eh, é alcalde de Santiago, despois do 24, cousa que eu non desexo non por nada personal, sino un político, que me gustaría que fora o meu compañeiro de compromiso Xosé Antón López. Pero se usted eh for alcalde, usted eh vais abonar ese localismo empobrecedor, eh, perverso e surrealista no que están metidos eh, outras máximas eh figuras, alcaldes de outras cidades de Galicia ou vai apostar por unha visión de de país, por unha visión galega e eh, eh apostar por cousas eu tamén non son partidario de destas eh, análises fáciles de que deberíamos pechar un aeroporto ou dous, quedarnos solo con un, porque eu creo que as infraestructuras están feitas, as inversións están feitas e agora que tratar é de rentalizalas. Pero eu eh, vexo cuestións que si son fáciles de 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 conseguir se si temos unha visión de país. Eu eh, tería un único aeroporto con tres terminais, un aeroporto de Galicia con tres terminais e con unha única dirección donde o goberno galego tivera presencia e capacidade de decisión. Pero iso eh, eh, supón enfrentarse a Madrid. Usted estaría disposto a enfrentarse a Madrid para conseguir un único aeroporto, con unha única dirección e con presencia do goberno galego nesa dirección, e poder facer unha política aeroportuaria en clave galega, ainda que evidentemente, porque estamos nun marco estatal, tuveramos que, que eh, contar tamén car decisións do, do Estado. Unha pregunta máis, porque Fernanda decía lle eh, se si, eh, había candidatos que escondían as siglas do PP. Uste é un deles. Eu escoitei un anuncio na radio vindo pa aquí donde pido voto para Agustín Hernández. E non se fala para nada do Partido Popular. Por que o fan? Ten medo a que os cidadans os castiguen por os temas relacionados a corrupción ou por as medidas antieconómicas, antisociais que tomaron desde o Goberno de Madrid e desde o Goberno da Xunta. E finalmente... Usted decía que Fraga foi o mellor alcalde de Santiago e pouso no se va ver varias cuestións, casquei e incluso con algunha podo coincidir, pero no seu debe esta a cidade da cultura, un problema gravísimo para, para vostede, neste momento como alcalde, para a cidade de Santiago, pero para todo o país. Recoñece que iso é un debe de Manuel Fraga tamén para a respeto de Galicia e a respeto de Santiago ou non? Insisto que a posteriori é moi fácil eh, criticar infraestructuras, incluso a cidade da cultura. A cidade da cultura, estou seguro que se si actuamos correctamente, poderá ser unha oportunidade para Santiago e para Galicia. Agustín Hernández é o candidato do Partido Popular a Cidade de Santiago, é o líder, é o cabeza da lista e, polo tanto, pedimos o voto para Agustín Hernández. Por certo, coa música do Partido Popular ou coa música de Bruce Springsteen que dice Better Days, porque queremos que con Agustín Hernández haberá Better Days en Santiago pe, pedir, de Compostela. Pedironlle pe, permiso a, a Bruce Springsteen? Creo que sí, non sei. Eu non sei se Bruce Springsteen estaría no, moi no. conforme <laughs> con eh... E eh, y en todo caso, penso que no tema dos aeroportos, seguimos, seguimos cando eu estaba na Xunta e agora no Concello, a folla de ruta, volvo a repetir, do Ministerio de Fomento dos no, técnicos no, me, de AENA. Educação, nos perdón, reclamamos... Me. O debe no, eso. Nos reclamamos o Ministerio, de, de, o primeiro momento, que pusera un único responsable de AENA na nosa comunidade autónoma. Creemos que ese é o primeiro paso para facer o que decía vostede, que é precisamente o que defendeu sempre o presidente da Xunta. Un único aeroporto galego con tres terminais. Coordinar e, eh, por exemplo, millorar a conexión dos aeroportos co tecido urbano, como temos en Santiago, a través dese de autobús que permite conectar agora sa o eixo atlántico co aeroporto e eh, que está a demostrar unha operatividade extraordinaria. Creo que esas son as liñas mestras para conseguir que os aeroportos de Galicia compitan de xeito inteligente co aeroporto de Porto. A ver, querías unha cousa concreta antes de pasar a luz. Pero sería razonable, eh, xa que temos, eh, eu creo que efectivamente que o tema do, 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 autobús é moi importante, eu recordo unha, unha ocasión que viñan uns rapaces xóvenes eh, franceses, me parece que era, que me preguntaron como baixaban a Santiago, cando lle dixen que só se podía baixar en taxi, quedaron absolutamente abrallados. Isto... Eh, sería interesante eh, que, os, eh, que, por exemplo, os puntos onde o autobús recolle xente pues, houbera unha marquesina que era un sitio onde deixar maletas, é é eh, increíble, non? Porque realmente os servicio se prestan en condicións mm, precarias. Muy precarias, non? Moi precarias, non? Moi impropias dunha cidade que ten a importancia turística que ten Santiago, non? Bueno, é millorable, o primeiro paso foi o bus, obviamente, o resto pode... Pero non no te parece increíble? que ese bus aparecera recentemente, bueno, eh, bus, tendo en conta... O, o bus estaba ainda Gerardo Conderroa, o sea, levamos a 4... bueno, tres anos. Pero no, increíble, non? No? Había increíble. moita empresa bueno, sí, freire, pero sí, sí, había, oh, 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 oh. oh. oh, te... sabía dúas veces bueno. ao día. Bueno, a ver, le, Lois Balado, moi boa noite. Muy boa noite, noches, Agustín Hernández. O primeiro que quería preguntarlle é a quen quere parecerse vostede máis como alcalde, a Gerardo Estevez ou a Gerardo Condarroa? Obviamente, a xerar de estes. Obviamente. Bueno, outro día feixou Estivo na Coluña acompañando a Carlos Negreira nun o porque tamén Estivo Agustín Hernández, e ali dixo que Carlos Negreira era o mellor alcalde que tiña o PP en Galicia. Eu non sei que pensou Agustín Hernández en ese momento, de eso, se xo xeia forro a peaxe, ou... Sei. No, o okay. que probablemente... No. A verdade é que non escoite o presidente, pero obviamente Carlos Negreira leva catro anos de alcalde, eu levo dez meses, e, polo tanto, leva ventaja. Dentro de tres anos, igual o presidente Cambia. Bueno, outro día corrí unha pequena unha pequena desgraza que nunha carreira popular o número o número 3 da lista de Compostela aberta sacou un mellor tempo que vostede, que é o runner por excelencia da capital galega. Sí. É curioso eh, eh denunciaron a Xunta Electoral a miña participación nesa carreira Compostela aberta que correron con unha camiseta facendo propaganda política. Eu simplemente lanzo unha pregunta, que acontecería se si o alcalde de Santiago Houbera corrido con unha camiseta de propaganda política. Bueno, se de todas formas se le sentou mal perder contra o no, número... No, para do... nada. Eh, joven que a camiño. <laughs> pero, o que lle okay, preguntaba a Loi, si, si, si entendeu que había unha mensaxe oculta do que pode acontecer o día 24. No. Non o di moi convencido, o señor Hernández. No, no, a verdade que había moitísimos ou no, moitísimos, alguns eh, membros da candidatura ou simpatizantes que levaban esa camiseta e a mirando parte deles chegaron máis tarde que a mí. <laughs> bueno, Falando de sinais, oxe, eh, intentamos eh, entrar na página web do Partido Popular de Santiago, non a en Google, intentámoslo a través da web do Concello, había o enlace, pero chegamos, entramos e poñía Forbidden, que é proibido en inglés. Logo intentamos entrar o Twitter do PP de, de Santiago e resulta que ten os tweets protegidos. Eu non sei, bueno, unha curiosa estrategia de comunicación, <laughs> pues non, non sei se hai algo que agochar Pois pues non teño ni idea, sinceramente. Eu teño un tweet que non é o tweet de Agustín Hernández o seu equipo, sino o Twitter de Agustín Hernández só. So. para que amañar isto todos os xeitos, non? Eh, está claro que ir de último, na lista electoral a Santiago pode ser importante. Sabe vostede o nome do número 25 da súa lista, o que apecha? Home, é María Jesús Sainz. Bueno. No, porque outro o outro día o alcalde o alcalde de Lugo, Lugo non o... atinou con ah, no, que pechaba eh, lista. É un posto de representación, <laughs> de compromiso pero moral, estái. Pero a parte que estás preguntando a persoa que pechou a lista, Claro, por eso 4 digo anos. digo que pode ser ah, importante, eh, Santiago é unha posición de risco Claro cargo, pero moito atopar. Diso unha voluntaria. Diso, ahora a ver, un que pode ser que dentro de 4 anos este la sen alcaldesa. Efectivamente. Bueno, eh, Agustín Hernández, aspira a alcaldía dunha cidade que crece en torno a unha catedral Eu non sei se Agustín Hernández acostuma a ir á misa Pois pues a verdade é que te... non moito, pero alguna vez Bueno, outro día preguntábamos a Agustín Hernández por o Twitter, que é verdade que moi, tu... mm. moi tuiteiro Cal se... era o seu vídeo favorito de Youtube, de todos os que había Edíxonos, que era o Grande Vila Morena Ostras. Eu non sei que relación guarda Agustín Hernández con ese vídeo, porque lle gusta tanto. Pois pues porque é a derradeira revolución romántica, unha revolución sin disparar un só tiro, sin que morrera ninguén que eu saiba, os tanques paraban nas nos semáforos, é algo romántico, eu son romántico e de esquerdas. Bueno, é romántico é una, un cambio nun país que pois pues, fixo un cambio desa de forma e a verdade é que a canción é Encántame é probablemente a única canción en YouTube que poño habitualmente no meu despacho. Que revolución romántica hai que facer en Galicia? Creo que en Galicia o Partido Popular pode facer unha revolución romántica. Le leva anos, intercretar... sé, ese xa tivo tempo de bueno, facer moitas revolucións. Agora, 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 podemos eh facer e interpretar a política que penso que está a pedir a sociedade. É evidente que nestes momentos a sociedade está mudando a súa forma de ver os políticos e nós podemos, eh, creo que é nos obriga eh, pois, ser sensibles a esa, a esa digamos, demanda social. Ese Podemos sobresaltoume. Bueno. <laughs> <laughs> bueno. por se non lle chegar a Agustín Hernández con herdar unha situación do Concello moi complicada, ademais é seguidor do Compostela, é vostede un sufridor nato. Non? Bueno, eh, gustame o fútbol, a verdade é que antes de estar na alcaldía acostumaba a ir a partidos de baloncesto de fútbol sala, normalmente tamén algún partido de fútbol, eh, habitualmente do Celta, e eh, agora, pois, obviamente, o alcalde de Santiago ten que estar co, compos, faltaría máis. Pois pues con isto rematamos. Pois pues Agustín Hernández, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite. Eh, sorte, como lle dedicamos a todos os candidatos o vendeiro día 24. Pois pues moitas grazas. Agardaremos unha noite, en calquer caso vai ser eh, de infarto, supoño. ¿no? Pois pues sí, é o día de, do cumpleanos do meu fillo segundo, o día 24 é un día pois que ten lembranzas para min e creo que... A parte do número 13, tamén é un número da sorte para Agustín Hernández, en tono a, a combinación do número 13 e do número 24, que eu creo que vai, vai ser a clave dese día. Gracias. Imos facer unha pequeninha pausa de publicidade, enseguida voltamos con máis asuntos deste día intensísimo, con todos os candidatos entrados en Compostela, pero tamén en máis sitios. Enseguida voltamos.